Oiches, Alberte, estamos outra semana máis no mellor puto podcast en galego do mundo, o bueno, carallo bueno, hoxe, de volta tamén na miña casa, que, claro, estou aquí, pantalón curto, spa Francorchamps. Estás, pero, está a punto de sair o botafumeiro por fora, Non chames ao mal tempo. Como che gusta, como che gusta. Non chegou a invernía a tua casa, non? Eu chego con pantalón largo. Ah, sí? Sí, pantalón largo de cuadros. Pero porque eres Pijama. Fredolico. Bueno, cosanos sí, cada vez máis. Ti non che pasa? No, eu Fricolico era a telenovela ese que facían a dun neno pequeno, E non? tamén é un xeado de unha certa marca. Fredolico, sí. Son de cores. Sí. Teñen moitos nenos. Con Son forma así, de P, de dedo, de... Sí, se di de pene. Tamén. Tamén os hai, non? Bueno, podemos patentar. Hai gofres, polla, ¿no? Teño entendido. Pollofres. Pollofres, eso. Pollofres. Non me salía. Pollofres. Pollofre tamén podía ser un veciño. Sí, ao soño pollofra. Ao soño pollofra. Porque se pronuncia coa... En catalán. Claro, en catalán. Pollofra. Sí. Que, como andamos? Ben, moi ben. Pois aquí xa sabes, conversar de nivel. En fin. Novo horario, Alberte. Novo horario. Claro. Ah, sí, un pouco máis tarde, sí. No, para nós, para a xente que nos escoite. Ah, sí, non hai horario. Eles escoiten cando queiran, claro. A xente escoitao cando lle peta. Cando lle dá a gana, ¿no? Claro. Pero onde nos poden escoitar, Alberte? Onde nos poden escoitar? Sí, pois mira, na casa, no coche, por ducha, teléfono, traballando. Sí. Oye, épica a xente que escoita os podcasts así de conversa. Sí. Xa sei que a nosa é unha conversa que Bueno. se te perdes 30 segundos volves a enganchar con calquer huegor de palabra. Huegor. Huegor. Pero a xente que fai un traballo así relativamente intelectual, de oficina, medio Sí, tal, sí. Escoita Podcast de conversa. esa xente que Estamos lle furando a cabeza. están loquirmos, ¿no? Están escribindo loquirmo, huegor, Non teñen que ir para atrás moitas alcornoque, todo así. Porque é como, a mí pásame cos libros a veces, que empezo a leer en modo automático, Sí. e despois tío que volver para atrás 5 páginas, porque no? Páginas para atrás. Esto pasa moitas veces, e a veces non son 5, son algunha máis, Eu empezo a falar xa o galego así, en xeral, non só aquí, páginas, manutos, tardo 10 minutos, que Manuto é un xogador é un dianteiro do Valladolid, Sí, correcto. xa, non? Ben blanquiño el. Retirado pero, xa. Oiches, Vaya tanque. Volkswagen Manuto. Páginas, Volkswagen Páginas, tamén é un nome de... As páginas é o que facías ti de rapaz. As páginas. Igual ainda faz esta habitación agora. Bueno, igual ti xa... Porque ese pantalón curto convida a meter a man pola perneira. Mira, hai... Non me enseñes o calzón. Que Bueno, necesidade? é que Que necesidade? é confianza. Hai de- Alberte. Ti fixe unha vez o de meter a man no Unhas peto. páginas. O de meter a man no peto. Eso facía o Ramón Mendoza moito cando Sí. cando entrevistaban no descanso dos partidos, viñan os do Plus, E Canal recolocaba... Plus, e el metía a man no peto do pantalón. O que o Joan Laporta di facer unha palanca. Exactamente. Unha palanca. E colocaba un pouquiño as bolas antiestrés, sabes? O que meu pai di a familia. Efectivamente. Ou a sagrada familia. Acariciaba aos seres queridos. Sí. Efectivamente. Por certo, hoxe eu veño en chándal tamén. Sí, ben, O sea, é raro, Normalmente ti ves máis... Eu veño un pouco maqueado, pero hoxe dixen a tomar pa'l col. Moi ben. Sabes por qué? Por qué? Porque madruguei, tiven que madrugar moitirmo hoxe É unha represalia contra o madrugal. contra o mundo e contra ter que O madrugar. madrugar é o Estadio Villarreal, non? El madrugal, sí, a verdad que sí. Ahora chamase Mercadona, ¿no? Non sei, bueno, é de todos Vais a esos. acabar chamando Mercadona. A ver, Alberte, este último podcast que facemos... Que madruguei porque fui a facer unha analética. Da igual, analética. Vale. Estás ben? Como dato. E Pues, cando me demos resultados, yo direi. Ah, claro. Sabes? Estive bebendo moita auga esta semana. Estive bebendo moita auga. Toda que non bebín en todo o ano. Eso é o doping da analética. Efectivamente. O dope da analética. O dope, fan 4. Oye, mira. O dope, que sería un xogador camerunés... Mira, Alberte, podemos acabar con consello médico. No, déxame decir unha cousa para... Bueno, usaron despois, va. Perdón. Consello médico, ven. Consello- Xa está, xa me rendín. É que non hai xeito, me Eres cago moi en... blando, Silvio. A analítica sempre antes do Nadal. Sí, Eu fago cada vez unha ao ano. Ahora xa son pai. Pero antes Teño do Nadal, responsabilidades. E fago antes do Nadal, sí. Porque se fago despois sai o pichichi de la liga. rompes a máquina. Rompo a máquina.
E non convén. Entón, eu a primeira semana de decembro, finais de novembro, como foi o caso, pois facer unha analética, ver que todo está correcto. Analética correcto. Pa diante o caldo, pa diante o... Unha excusa máis para encherte no Nadal, Efectivamente, vende vermús, longos, sobremesas... Vermúe enlazado unha comida coa outra. Torrón. É como a Fórmula 1, torrón. Bueno, nada, eso, como consello ese, vale? Que me queda facer caso ben e que non, xa saberá. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Torrón, Oye, escoita, unha cousa, xa sei que queres decir moitas cousas. Hostia, como viñeches hoxe. Xa sei que queres decir moitas cousas, tes un guión aí, tes un drive, un documento de Word no drive. Fórmula 1, drive, está todo ligado. Pero hoxe é un programa especial, non podes pasar por alto. Espacial. Que hoxe é un programa bastante especial. Por qué? Non porque me enseñaras os calzós. Eu pensaba que era por eso. Senón porque hoxe, amigas e amigos do Bueno Carallo Bueno, Bono de Cireu, é a última vez, o último programa de Silvio Falcón antes de ser Papá Silvio. Papá, llegou papá. Como estás? Mira, o primeiro programa de despois imos chamar Dous Pais. Dous Pais. E un beberón. Sí. Un beberón. Cuidado, Estou ben, o que non está tan ben é aquí a miña señora, que está semana 39. Bueno, é a que está patín, patín. que no parín aínda, ¿no? Isto é moi catalanófilo, Sí, un pouco un chiste de catalán, pero claro. en fin, que está, digamos que sufriendo consecuencias. A puntico de caramelo. Porque xa está de qué? Está 39 semanas. O cuarto árbitro sacou o panel e que pon 4 minutos de tiempo de after descuento. Extra time. Mira, como se mide como de embarazada está? Meu pai chamoume hai 20 minutos. Ostras. Ese é o meu pai é o cuarto árbitro. Onde estades? En la sala BOR. Pobre de ti que non contestes as chamadas, Ahora contesto as todas. Normalmente eu, bueno, non sempre lle contestaba, sabes? Estou fendo algo. Home, xa me imagino. Claro, imagino mudanza. Non o teñas en silencio, móvil, No. Bueno, non se ocurra, nin agora mesmo. Por favor, Temos aquí a Aina no salón e se pon de parto, seguimos directo. Fíxate que miña nai, cando naceu Iria, non se podía entrar no hospital, afortunadamente, por tema da pandemia. Fomos unhos afortunados. E tu nai foi? E miña nai estaba na porta do hospital, ainda así. Tremendo. Daba apoio moral, é certo, porque saíamos nós de vez en cando. Sí. Bueno, Elena non saía. Home, se saía a tua muller aí coa nena en brazos, recén parida. Saía eu por ver a miña nai e dicirlle, mamá, que faz aquí, que non podes estar, tampouco podes entrar, non sei que faz aquí. Estaba nun banco ali. Ela estaba ali, sentada, diante ali nunha terraza dun bar. Tribuna, sacou abono. Ela estaba ali, claro, porque abono abuela. Expectación, claro, unha boa sufridora que non podía ver a súa neta nin a xenra nin o fillo. Moi ben. Bueno, antes de seguir. Sí. Oye, temos que contar, Alberte. Parabéns, vou ser papá. Pero como lle afecta isto ao podcast, Alberte? A ver. Antes de eso. É que tú en Asagallos. Tú en Asagallos. Asagallos. Que era un político do PNV, Xavier Asagallos. A ver, Alberte xa se liberou do... Vou contar isto porque vai facer gracia. O do Asagallo, vale? É moi rápido. Eu presentei durante un tempo que presentaste? Como se chama? A gala de aniversario de Toxos e Xestas. Sí. E o presidente emérito, vale, que igual... de nome Arsenio. Sí. No, vivo. Vale. Veunos ver cando fomos a Veunos ver a festa da empanada, dende que unha aperta Arsenio, no momento de entregar os recordos ás asociacións e grupos que actuaron, dixo, imos repartir os asagallos. Asagallos. E dende entón, para min é non agasallo, asagallo. Mira, vouche facer entrega do primeiro, vale? A ver. Ti fai unboxing e comentas, vale? Pero hai que facerlle así... Claro, hai que facer un pouco de papeleo. ASMR. Xa verás. Me encanta. Tras merdallada para non ter que preparar contido, Bueno, é contido tamén. Claro. Que te parece? A ver, vamos a ver. Vamos esto a abrir. Esto é moi radiofónico, Aquí é moi radiofónico. Isto é algo que nunca se fixera. ASMR, A ver. Do agasallo? É o FIFA 25. Sí. Vas xogar a la Play en tu puta vida máis, xa. Eu ainda non entendín dende que naceu Iria. Ten 4 anos e medio. Pista. A ver, Ramona, ¿qué es esto? Ramona de Radish.
Esto que Isto é un rabo. É un rabo. É un rabo. Ou un nabo. É un rabo para que morda o teu fillo. Genial, Que che genial. parece? Pero aparte esto non o poden tragar ni nada, No, non? Está no. feito aí Claro, a está proba de dente. Sí, Xa, sí. dente. Trouxen un rabo para que Que meta na chulo. boca o teu fillo. Que che parece? A ver, O titular é ese, vale? ese é o titular. É para cando xa non para os dentes, que tamén evidentemente, pero para traballar a encía, para que vaya mordendo, para que se entreteña, isto é moi guai. Efectivamente, ten a forma Encía ten nome de serra galega. de raba en catalán. Bueno, Non te se milloraches con raba. moi guai. Bueno, moitas grazas, Alberto. Recoméndase incluso poñelo no congelador ou na neveira para que este un pouco frío, que tamén lle dá unha sensación chula. Para que se joda, non? No, rapaz? cando lle manca, Qué guai. igual que mordes xeo, pero non acaba allí. Ay, porque Dios pensei mío. eu, hostia, se lle compro un mordedor a Brais, quen se pode celar nesta casa? Entón, leía a cadela do podcast. Claro, entón a Leia trouxenlle unha gamba pelada. Como que unha gamba? É un boneco. É un boneco de gamba. Que é unha gamba pelada. Pelada. Claro, para que non se atragante. É increíble. Mira se fue un cuidadoso, xa acabo con esto. Mira se fue un cuidadoso que para a tranquilidade vosa que ides necesitar nestes días, nestes meses e anos próximos, os xoguetes de animal, de can neste caso, acostuman a facer ruido. Correcto. Este no. Moi ben, Alberto. De nada. Moi ben. De nada, Silvio. Alguén que sabe. Moi ben, pois entón, unha gamba pelada na miña man esquerda e un rabo, moi ben. Sí. Pois nada, Rambo e Gamba, a nova serie de Club Xabarín. É un pouco de persona dispersa e un pouco de Alberto Montes. Bueno, sí. é o que hai. Está ben, moi ben, moi ben. Pois Vale. xa te mandarei un vídeo de Brais mordendo isto cando teña con qué. Claro, cando teña con qué. O de Leia podo cho mandar en 10 minutos. Pódelo ver ti. Venei nuevo en persoa, claro. Moi ben, moi ben. Bueno. Vale. Xa podes falar ti. Todo retención de audiencia, Alberto. Todo, en fin. Bueno, ahora podo decir o que quería decir. Sí. Intentei no antes da intro. Nada, que o podcast vai ter un parón duns meses por mor de que non me boten da casa, ¿vale? Pero podemos anunciar que o podcast continúa esta quinta tempada. Home, sí. E continúa na liña de buscar o World Tour. Wow. Igual cando volvamos a verte. Podemos decir... Exactamente non. Ah, vale. Pois queres dicilo? No. Eu só iba a dicir unha cosa que creo que podo dicir. Sí, viña, dalle. E é que o vindeiro programa despois deste Eso, e a baixa de paternidade de Silvio ou parte dela non será na miña casa, nin na miña. Non será nin sequera en Barcelona, nin en Cataluña, nin en Galicia, nin en España. O World Tour. Boa, estou emocionado, E ata aí Eu sabendo onde é e como é. E pode molar máis. Estou como, "Guau, onde será?" Bueno. Guau, ides flipar. Xa deixo aí. É bastante É moi loco. distópico. Sí. Alá imos, Sí. Mira, podemos dar unha pista. Temos que ir en avión. Toma. Aí está. Que tamén pode ser eso en Ourense, pero bueno, neste caso xa non é en Galicia, podía ser, pero non é o caso. Vale, pareceme boa pista de E mierda. de matinando vos, onde irán Silvio e Alberto? Porque imos a ter aí un parón pequeno, máis pequeno do que parecía. Máis pequeno do que te gustaría, do que lle gustaría a Aina, sobre todo. Sí, bueno, aí eu teño apoio. Mira, a Aina está moi contenta, que incluso que igual se todo vai ben co rapaz, igual nos acompaña aí a vernos onde imos. Que ben. Bueno, en fin, mira, xa está. Pues, vou dicir tamén eu a miña familia se quere ir tamén. Bueno. Porque non se vai todos os días a Tailandia. Pero como xa temos... Escapóuseme, bueno, carallo, bueno, estamos en Tailandia. os da Casa de Galicia de Vietnam. moi rayados, digo, non vides pa aquí. Home. No, pero a xente non tomaba en serio o World Tour e aí vamos. Pouca broma, Esto vai sumando datas, Aí vamos, planeta Tierra. Planeta Tierra. Alberto, quería comentar, a semana pasada estivemos na túa casa e tivemos unha incidencia técnica un pouco tola. Quería comentala en directo porque é divertido. A ver. Non sei se te acordas que gravamos pues, con un novo maquinario, non? Que comentámoslo en directo, pero o audio que aparecía na primeira versión do programa que subimos era audio estéreo. Sí, ti aparecías por un ouvido
E eu polo contrario. Era unha experiencia inmersiva, ¿no? Un tique-toque, era un ping-pong. É un pouco raro. É café para moi cafeteiros, porque en algunha, en YouTube, por exemplo, no podcast, aínda está aí disponible. Houbo quen me deu queixa, Non me digas. Houbo quen me escribiu e dixo: ai, que vos pasou aí, que tal? Pero será IMAX. Era como ver IMAX. Bueno, a ver, eu a esa persoa dixenlle, bueno, por algo cambiamos. Claro. En Spotify está correcto, pero tiña seu aquel. Sí. Sí, é un pouco... Non tivo nada que ver o feito de que se grabara na miña casa, ¿no? No. Que decir, podemos volver calquer outro día, ¿no? A túa casa de estéreo e a miña de mono. No, bueno, un tema de formatos, de historias, de dominar os matraquillos. Vale, perfecto. A xente non lle importa, hagas ese parvo que tivo que comentar por non estar calado. No, home, non insultes que nos escoita, home, que é xente que aguanta, que... Non vou apostar quen é porque gaño. No, que penso que estás equivocado. Deixemos os calcetís en Allariz. Non, é negativo. Vale. Unha aperta dende aquí. En fin, hoxe teñoche moitas cousas, Alberto. Buf, eu tamén, Entón, tírate un, a ver, que queres comentar? Eu pois a gamba vale, ti xa dixen pasado. No, empeza ti que levo moito tempo falando Bueno, no, pois mira, eu queria che falar de TikTok. Vale. Temos que recordar o noso TikTok, @carallobueno, que está... Igual que o noso X. O noso X. O noso Instagram. Que máis? O noso Facebook. E o noso... Blue Sky! O céu azul! Oh, estamos aí, como non? Ten que crealo eu, Alberto, Home xa. Deixeche 2 ou 3... Como que home xa? Pero eu pedincho que o fixeras. Por eso me toca máis o carallo, facerche caso. Foi traballo en equipo. En equipo? Eu dixenche faino e ti fixéchelo. En equipo? Grazas, Silvio Falcón. TikTok. Bueno, que pasou? Que estamos aí moi ben, que está... Aí está de moda, Déxanos, déxanos aí comentarios. A xente, Alberto, xoga os nosos xogos de verdadeiro ou mentira e esas mierdas que che propoño no TikTok. Que pouco traballo, Sí. A xente, verdad, Tú imagínate un comentario de aquí en Cataluña dinlle Josep María, como sería en galego? En galego sería Manolo. O señor Manolo que contesta e pon un comentario contundente que pon verdadeiro. E marcha dese vídeo de TikTok. Pon verdadeiro e marcha, ¿no? Verdadeiro. Igual non era. Usuario digamos senior de Manuel, TikTok, ¿no? Manuel Rodríguez Fernández. É moito número despois. 3, 4, 8, 9. Fai moita gracia. Xente que ten eses perfis, por que non cambia? Non podes cambiar, non hai opción de... Por que tens que ter Antonio 45689 JPG LGTBI+. Porque teñen máis anos que a un bosque. Dios mío, É que a min dame un pouco de TOC. Se TikTok colleu unos anos un pouco vellos, bueno, imagínate a Manuel Pérez dali da parroquia de non sei donde de Calvos de Santa Eufemia Calvos, de Calvos de Randín. Ou de Calvos. Debe haber algún pueblo que se chame Calvos. A secas, claro. Claro. No noso país. Gilipollas tamén igual, Ten cuidado. Por insultar a todos, ¿no? Gilipollas, provincia de Almería. Sí. Penso que en Almería non porque pensara Gilipollas que... a mí soname máis a Ciudad Real. Gilipollas. Imagínate o santuario de Nuestra Señora de Gilipollas, ¿sabes? Como sí, pero, donde van a rezar. Pero decirlo en ese tono, Santuario de Santa María de Gilipollas. Hay que baixalo. Santuario de Santa María de Gilipollas. Exactamente. Pues gilipollas no se puede decir de otra manera. Gilipollas. Hay que como que escupilo. Gilipollas. ¿Sabes? Gusta moito a palabra. Non me gusta empregada en demasía. Vale. Porque ahora tamén... Date conta que agora vas a educar a unha persoa, Vas mirar máis... Non sei se eres mal falado ti. Creo que son un pouco máis que a ti. Pero vas ter que cuidar iso, Sí. Porque son moito de imitar, E a ti como che foi con eso? Os nenos son moi Carlos Latre. A ti como che foi con eso? A min, estou mellorando. Os nenos son Polonia e Cracovia, non? Sí. A vez. Correcto. Eu estou mellorando, pero tive unha época... que a nena iba... Carallo, me cago en Dior. De seguido, Sí, Fagor, claro. Me cago en Dior. Iba a súa boa... Di hola, ya. Hola, me cago na Virgen. Sabes, non pode ser. Entón, ponme a comida, me cago na Virgen, non? Sí. Sí. Pero bueno, fume controlando, xa verás. Eso apréndese a base de hostias. En clases de paternidade con Alberto Montes. Mira, é unha sección que podemos aceptar a partir do seguinte programa. Todo é contido, todo... No, sí, claro, porque claro. De nada serve o consello o pre-consello. Consultorio. Eu plantexo unha dúbida e ti respóndela. Vale. Entón así, pues temos... Pero que se sexa útil, non pola coña, Non vai ser útil. Por exemplo, pones un exemplo, vale? Sí. Eu teño un amigo que foi pai, vale? Sí. A ver, é aforrador.
vale? Catalán. Sí, bastante. De pai e de nai. Por non. De ocho apellidos. Ten 16 apelidos catalán. E él, cando estaba esperando a criatura, díxome, fuá! Akira Tura, que é xaponés. Akira Tura, dibujante de Dragon Ball, que hoxe cumple 40 anos da estrella na emisión en Xabarín Club. 40 anos, Foi máis tarde que aquí. Creo que foi ao tempo, Sí, por aí, no mesmo ano, sí. Sí, 85. Bueno, que estaba a decir? O teu amigo... Sí. Díxome, vou encargar nunha web chinesa 1000 cueiros. Pum, pum. Porque están baratísimos. Vale. E dixen eu, sabes que o cu do neno medra, ¿no? Yo do neno tamén. Que decir, se compras 1000 de un mes, cando pase o mes, valos meter no cu. Aí estamos. De feito, non os vas poder meter no cu. Eso é bastante... Eu dille esa solución e dixo, pois tes razón. Claro, non pensara niso, É que... Vaya... Así que sí, consultorio Pater a partir da 2025. Contenido family friendly. Xa estamos cebando contido, somos uns profesionais, Calquer día danos un ondas, Sí, claro, ou dous. Isto sí que é unha ruína. Bueno, a ver, Alberto, imos cos xoguiños, va, pareceche. Quero che aí algún. Bueno, antes de eso, eu quería che comentar que nesta casa, Alberto, somos fans de Abel Caballero. Nesta casa, aquí este é o Vigo de Barcelona. Vaya. Na miña casa xa é Nadal. Uy, qué Nadal tan tropical. Vaya villancico más guapo, ¿no? Nadal aquí. ¿Sabes por qué, Alberto? ¿Víchelo a entrar o no? Home, vin unha árbore, me cago na virgen, de metro e medio, Home. Bueno, metro e medio no, 2 metros. 3, que era Roberto Dueñas. Moi grande ese árbore. Home, era un árbore de plástico. É de plástico, pois dá un pego, Sí, está Pensé ben. que era true tree. Que vai ser un true tree? Leva aí 5 anos. Xa fixeches programas con ese árbol na casa anterior. Luce mellor agora neste comedore. Pois sí, puxemos a árbore de Nadal a golpe de 10 de novembro, antes que Abel encendera ali toda a luminaria. Increíble. Mi madriña, que ansia tedes, Bueno, todo que sexa adiantar traballo no voso caso. É que igual no noso caso, pero non é porque seamos tan nadalencs, porque, hostia, xa temos traballo. Hai que adiantar. Tú estabas cos cueiros e eu pondo aí las estrellitas. Ti cando poso a árbore, Alberto? Eu despois da ponte de decembro. Sí, é o tradicional, non? O tradicional. Na ponte de decembro acostumamos a subir ao monte, a buscar o tío. E ti tálalo cas túas propias mans. No, o tío baixa andando. O tío? Claro. E coa árbore é dacha el. No, baixa o propio tronco. Vale. Baixa, entón nos atopámoslo nun momento dado aí. Vale. Atopámoslo xusto parado, nunca atopas andando. Que curioso, porque sempre atopas como, ai, mira, parouse aí un momento, e xusto cando ti rípalo, lévalo pa casa, e cando pasa Nadal, volve a deixar no mesmo punto, e el xa atopa. Son tímidos, non queren camiñar diante da xente. Entón, cando ti marchas, volven subir para arriba. Entón, a partir de que traemos o tío a casa, ¿Y cómo pues interactúan montamos o pesebre, o tío yo palpador? É que sinto defraudar a miña audiencia, ahí está. Os espectadores. Espera, hai que cambiar. Televidentes, hai que cambiar ouvintes. No. A ver. Decepción. O apalpador. Drama. Non ven a miña casa. No. Pero é por un tema de protexer os menores? No, é un tema de que non caben máis referentes navedeños. Como tío xa temos bastante, sabes? É dicir, xa é complexo aguantar a idea ao redor do tío, que non esquezamos pa xente galega que é un tronco, o que lle pegas cunha vara e caga regalos. Sí, non é metafórico, non é que pasa tronco, no, é un tronco, real tronco, hai que darlle cunha vara, caga regalos, eso a noite do 24, pero dende a ponte de Nadal, dende a ponte de decembro ata o 24, hai que ir dándolle de comer. Carallo. Mandarinas, tradicionalmente, a pel da mandarina. Hai que dar, yo pienso. Efectivamente, entón, bueno, pues
Xa iso é duro de explicar e manter, como para contarlle tamén que hai un home barrigán do Caurel que venlle tocar a barriga, que ven por aí te tocarche a barriga a ver se ceaches bien para darche un non a sagallos. A sagallos, Entón, non me vin con forzas de introducir ese elemento na casa. Alberto, a sagallos tamén é nome de xogador grego de baloncesto. A sagallos, Dimitris Asagallos. Dimitris Georgios. Georgios. Grego, Georgios Asagallos. Que, por certo, a ver, dou por feita a resposta, máis despois de todo o que temos comentado, como tes ti o almanaque familiar a futuro próximo. Pero imos ter cea de Nadal como empresa, programa. Pero quen a organiza? Bueno, podo organizar eu, se queres. Bueno, pero entón temos que gravala. E buscar un restaurante e ir comer. Ti xa sabes que aquí eu son sempre partidario de montar moitos saraos, pero que todo quede grabado para así aproveitalo e para brindarlo á nosa audiencia. Pois eu, se ti me das ok, eu que sei. Hai, que decir, cero garantía, Alberto. É o último tema que tocamos de paternidade xa neste programa de hoxe, vale? Porque vai estás máis paternidade ti que eu, vai vir moi inzado a partir de agora seguramente. Sí. Vai ser running gag. Pero hai tamén un pouco unha presión engadida, unha lenda de que cando nace a criatura estás aí os primeiros días, semanas agobiado. E en realidad o que tes na casa, perdón porque está a ilusión aí a tope, sí, estou aquí celebrando todo. É un moble. Sí, claro. Porque non fai nada, é dicir, aínda non gatexa, aínda non se move, durme 18 horas ao día, que é dicir, vaiche quedar tempo para vir comer comigo, bueno, sobremesa, imos empalmar cacea, xa verás. Alberto promovendo, patrocina o meu próximo divorcio. Bueno, entón aí sí que terás tempo. Todo é unha estrategia. Moto sí, e darlle caña ao podcast. Ducati Diverciato. Bueno, se se dá, gravamos un programa nun restaurante, que hoxe sei cal vai ser. Cual, certo? Non te digo, sorpresa. A surprise it. Estás me pondo o mel aí nos labios, nos deizos. Ímolo gravar e ofrecemos yo de regalo de Nadal a nosa audiencia. Que te parece? Bueno. Bueno, a ver, de momento non temos o World Tour. Non esperabas, O de Nadal, os especiais de Nadal, no bueno, carallo bueno, nunca foron moi... Non digo especial, digo a sagallo de Nadal, A sagallo. Vale. Mira, teño unha sorpresa. Dime. Un regalo que viaxa dende o pasado. Wow. Atento, Alberto. É un audio humillante. Bueno, no. Vale. Sabes ti. Por lo tanto, sí. Atento. Ai, non sei que fixe. A ver, estou parvo, Mira, espera, deixa que se esgote este tempo. Minutos masicales. Sí, é un minuto masecado, é unha cuestión técnica. Viaxa dende o pasado, Alberto, este audio, de cando o noso proxecto Bueno Carallo Bueno aínda non era un podcast. Wow. E iso xa hai algún día. Choveu fuerte, Xa verás canto cambiou desta conversa de pais a esta conversa do ano 2012. Moi boas, son as 6 menos 5 do día 1 de xaneiro do 2012. Feliz ano. Teño resaca. Hoxe é un día especial, celebramos o aniversario do Bueno Carallo Bueno, ese blog de merda que teño con Silvio Falcón. Silvio, que tal? Como estamos? Un ano xa, Como pasa o tempo? E nada, quería escribir hoxe, pero non me dá. Só me dá para este vídeo, que sirva para felicitar a entrada do ano a pouco todos. Espeso, E a brindar. Vamos a brindar. Aquí acababas... Pois sí que era humillante, sí. Acabas brindando con auga, dicindo que dá mala sorte. 6, dis que son as 6, pode ser da mañá. Home, se teño resaca xa, serán da tarde, non? Serán da tarde. Non sei, non me acordo, Se non ibas borracho aí. Non me acordo, pasaron 12 anos. Claro, estamos falando de 1 de xaneiro de 2012, que é o primeiro aniversario do Bueno Carallo Bueno, co cal naceu no 11, isto xa é
cousa seria, Imos cumplir 14 anos. Gran reserva, Gran reserva. Nos aquí, quinta tempada, tal. No, nos temos aquí solera, tradición. Pensei que estabas, tipo, no vídeo, porque fago mención como se estiveras, pero non. É unha cousa desas de que facíamos antes de que hubiésemos utilizar as redes sociais, que é un vídeo que só falas ti. E colguei eu. Como agora no podcast, sabes? Bueno, penso que agora falo algo máis polo que sexa. Sí, home, por favor. Polo que sexa. Debo un pouco de vergonza, Sí, Sí, a verdade que sí. Sí, e non dicías nada, fíjate, non. Pero é que eso, así va a ser a miña carreira. Unha carreira construída nesa premisa. En non decir nada. A señora, falar moito e non decir nada. A señora premisa. A señora premisa. Vive ali a señora premisa. Con antonomasia e con onomatopeya. Mira, falas de antonomasia? Teño hecho outra sorpresa. Por favor. Non che iba a tirar agora, Fiado, perfecto. Por favor, pero ¿esto qué es? Esta chorrada de antonomasia, a señora premisa, tal, o base grego, temos falado moito destas chorradazas, marca indispensable do noso podcast, vale? Pero ti xa hai moitos anos que faz esta broma, a broma de antonomasia, Alberto. E eu teño aquí unha proba documental de que o dixeche xa na Televisión de Galicia. Esta semana traballache pouquísimo, no teu chollo, digamos, alimenticio, ¿no? Pero traballei no teu chollo de... Bueno, carallo, bueno. O que ti non faz de deixarme en redécolo. Sí, mira, atento. Imos a reivindicar o entroido galego, a festa brava por antonomasia. Antonomasia, que palabra máis bonita. Parece o nome dunha muller maior, ¿no? A señora Antonomasia. Así. Bueno, de saída. Eso mostra coherencia. Demostra que son o inventor do chiste. Sí, pero penso que vamos a acordalo, eu fixen un traballo de separar o gran da palla. É de 2012 este vídeo. Sí. A Solaina na TVG. A Solaina, un broma de tardes. De moi tardes. Que fai moitas tardes. Hai moitas tardes que non se emite, sí. Correcto. Sí, a Solaina. Bueno, mira, fíjate, dices antonomasia tal, pues tío, pediche boca. Qué liada, Como, qué día de sorpresas. Sorpresas. Estou emocionado. Ti trasme un rabo e eu traeuche a señora Antonomasia acompañada da premisa. Que máis? Como era o grupiño de vellas? Premisa, antonomasia, onomatopeya, idiosincrasia tamén. Idiosincrasia que las chicas de oro serían, Bueno, tiramos aquí un jingle, unha puñiña. Tira un jingle. Bebe aí un Vou encher o vaso, a ver se che joda a botella de litro e medio. Me cago en Dios. Como é norma de tradición. Pero bótame un pouco máis a mí. Bebe auga, hombre. ¿Qué quieres, Rom? A ver, cal é o teu podcast preferido? Fala alto e claro. Bueno, carallo, bueno, xa estamos nela. Pero cuál? Que podcast? O bueno, carallo, bueno, o que fai o Silvio Alberti. Moi ben, pero o mellor de todos. O Silvio Alberti. Aí está. Bueno, carallo, bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Din eles. Encima protestasme por poñer auga. É que se non che pido agora, despois non vai a ver. Xa vin que tiña o vaso cheo. Estuve facendo acopio. Isto fai unha miña muller que por iso me enamorou, sabes? Sí. Vou contar un detalle ahora íntimo. Ai, que bonito. Ela pide unha caña, entón ponse a falar e tal, igual tampouco bebe... Non bebe como a ti, non? Mais por riba da mitad. Vale. O sea, moi por riba. Non é que se este acabando ni moito menos. E xa pide outra. A ansia que ten de cervexa, o que lle gusta a ela a cervexa, o que desfruta. Fai depósito. Co zume de pan, co lúpulo. Co millo. Pois pide outra rapidamente. Mira para e digo, esta é a muller da miña vida, porque ainda non bebeu 2 grolos e xa quere outra. Eu teño amigos que fan esa mesma teoría con mulleres abstemias. É a muller da miña vida porque bebo eu toda. E cada un ten o seu... Vale, bueno. Eu quedo me camiña. Sí, eu ni moi preocupado estou por eso. Mira, falando do xantar de Nadal, claro, a min, pásame... No. É que vasme entender con esta... É unha problemática, vale? A ver, problemática idiosincrasia, premisa. Hai o lado positivo e o lado negativo do que che vou contar agora, vale? Aí. E igual sinteste reflexado no que vou dicir, porque a ti tamén che pasa un pouco parecido. Somos xente que tendemos a colaborar en diferentes sitios. Sí. Eu, por exemplo, son pluriempleado, son navalla suiza do mundo creativo e artístico. Vendes o mesmo chiste a 3 diferentes, non? Efectivamente. Fago radio, estou tamén como creativo nunha axencia de publicidade, traballo de actor,
e incluso en outros proxectos que non podo mencionar por secreto. Que artista que eres, O sea, na parte mala, No, a verdade é que non é super artístico, pero o que teño que esconder, pero teño que escondelo de momento. Ben. Total, que se me xuntan moitos números da lotería. Ai. Que fago? Compros todos? Se home. Porque a min a xente meteu ese medo, eu non o tiña antes, a verdade Se non lles compraba. toca a eles, queres te colgar. Eu non compraba. Eu tampouco. Pero meteu má xente ese medo de vai lle tocar a eles e ti vas quedar cada día so normal. Digo, máis. Sí, a resposta é sí. Entón, véxome na obriga de comprar ata 120 euros de lotaría. Claro. O positivo, que tamén o ten, é que cada proxecto no que estou temos Sí. a súa respectiva cea ou xantar de Nadal. Pero tes algún lote de produtos di prodotto della Italia? Teño a ilusión e a esperanza de no último no que me acabo de incorporar. Sí, este do que non podes falar. Non podo falar, ti sabes cal é? Sí. Non podo falar. Pero vai ser antes da Nadal, co vai ser cal antes do Nadal. Digamos que o proxecto pertence a unha gran empresa. ti queres comezar a elevar un, Sí. un lote. No, é que dan un xamón por cada traballador. É unha produtora audiovisual, vale? Gorda. Sí. Ten por norma, eu teño entendido porque xa teño traballado aí. Deixa papaches o xamón. Estou dando moitas pistas. Sí, ahora calquera pode sacar o que... Entón, o caso é que eu vou preguntar, Sí. O sea, xa fun facer unhas reunións e tal. O contrato, a remuneración, Sí, sí. as condicións... Eso dame igual, dame igual. O contido... Eu O xamón, darma ou non me Eu das? fíome, pero vou polo xamón. E a semana que ven, que xa empezo de forma oficiosa, Sí. pois vou pedir o pernil. Onde Me gusta está? moito a palabra en catalán. Pernil. O gamón. O gamón. Que é un Digimon. O gamón. Digivoluciona en... O gamón é un xogador de Canarias, de baloncesto. De Gran Canaria. O gamón. O gamón. Bueno, pues vas pedirlle ali o xamoncín. Sí. Ahora, eu son funcionario, non nos dan deso. Nos... No, nada de lote, ni siquiera unha triste ampolla da cava. Ni unha lata de sardiñas. Que lástima. Que triste o estado, Sí, sí. Eu podía ter, joder, un lote. Nada. Eu estaba o Salvador Illa aí que ten cara de... Un turrón Vicens. Sí, produtos da la terra. Bicho, falamos un momento moi rapidamente dos sabores destos turróns. Non. Sabes que turrón Vicens, que é unha marca... Vicens. Vicente, Vicens. en catalán, Sí. está innovando. Ui. Sacou moita merdallada. Que turrón de arroto. Sabes de que sacou o último? De que? Vas flipar, vas ter que mirar a Google, No, porque igual me reventa todo. Turrón Turrón. de plancton. Pero que somos? Turrón verde, de Pardos. cor verde, de plancton. Plancton. ¿Plancton? ¿Cómo se dice? Plancton. ¿Plancton o plancton? Eso que é o planeta de Superman. ¿Cómo se dice correcto? Plancton. eu diría que plancton. Vou mirar. Turrón de plancton. Ah, míralo ti, vale, mellor. Plancton. Non parece que faga o algo. Sí, plancton. Plancton, pois hai turrón. Busca turrón, pon turrón aí. A ver no dicionario galego. Turrón de plancton. Home, non creo que se non creo que sexa. No, en galego é plancto. Plancto. Me planto, me como, planto. como los concursos. Me planto, no quiero seguir jugando por el bote. Comunidade biótica formado por organismos que están en suspensión no seo de augas doces, salgadas ou mariñas. Plancto. Busca turrón de plancton. Es igual, O torrón. Torrón Vicens de plancton. De plancton. Turrón de Mira, plancton. bíchelo. Pero Flipa, pero están jamás da cabeza. Vai se queres a tenda. 19 euros. Home, 300 gramos, tamén che digo. Bueno, xa, hombre. Pon tenda. Tenda Vicens. A ver que sabores hai máis. Imos a... xa non eres meu pai, eres meu abuelo. Mira, alíanse con grandes chefs como Albert Adrià, que é o Sí. malo dos Adrià. É o Adrià que O Adrià cobra peque- menos. O Adrià pequeno. Sí, o que vocaliza. Sí, en cambio dos irmán Roca collen o que non vocaliza, sabes? Una de cal e una de arena. Aí gustácheme. Mira, teñen... A ver que teñen aquí. de mira. chupachús, que De es, chu- vale, sí. bien. Fresa y nata, de chupachús de fresa y nata. Do peor chupachús que Sí, podían... igual non aprobo eu. Vai a buscar Aquí, sabores. pero aquí entre medio de chupa. Mira, de chupachús é máis barato. Pero en tiendas, hai a tiendas. Pero onde está tiendas? Aí no la landing, aí do medio, o lado abaixo do logo, tiendas. Joder, aí, home, aí. Aí Pero ves. quizás as tiendas non somos que, vale. A ver, a nosa audiencia. Estamos vendo unha web e Alberto está dalle, aparca até que faga pum. Bueno, tiñan sabores, por exemplo, tiñan un que era
de aceite e sal e chocolate. Chocolate, aceite Que é guirlache? e sal. Pois debe ser un estilo de Sí, non me así parece- con moita améndoa e moita sí, améndoa. garrapiñado, turrón garrapiñado, ¿no? Alberto está respondendo mentras ve unha... Eu puxenlle a resposta. Mira, No, pero todo- é que... Pois ti non respondías Home, pero ter visto a por eso resposta. abrín o Google, hombre. Bueno, que teñen turrón de plancton. De plancton. Se queres quedar como un gelepollas, no... Ti queres concursar hoxe comigo ou plancto? Plánctome. O plancton, Mira, eh. turrón... Imos ver, mira, aí tes, aí De tes. arroz e azafrán, limón marroquí. Manzana de feria, Sí. que debe ser esas manzanas Para. que venden cun pau, ¿no? Sí, non sei. E aí non podes dar non podes ir un pouco máis pa dereita para No, seguir non vendo podo. produtos. No. Joder. Mira, aí ver todo, mira, ¿ves? Ver todo, ahí, ¿ves? Ao lado de nuestros productos, ahí. Menos mal que estoy aquí. Mira, Todo a ver, moi a ver. espacial, ¿eh? A ver, a ver. Turrón de pino. Turrón de pino. Caja. Cuidado. Caja de pino. Oye, pois se triunfa. De algarroba. Temos ali na aldea uns cuantos. Tortas de anís. Plancton. O de que plancton. É o máis caro de plancton, Sí. Galleta con gengibre. Oye, pois eso vai moi ben para Gorxa, Sí. Recomendo. Lactic. ¿Qué es lactic? Pois con leite, ¿no? Sí, pero es raro. Bueno. Porque pone en castelán eso. En estuche, di. E te cobran cho estuche tamén. É que Isto é unha... é unha tontería. Bueno, deixámoslo aí. Turrón de plancton. Chorradaza épica. Bueno, oye... Era o máis caro, Eu queixeme... Bueno, no, mira. Bueno, no, sí, aí son euros. Eso é un estoche, estoche de varios. Estoche. Estoche dicindo que... Estoche dicindo que me planto. Veña. Estoche dicindo. Bueno, de nada, De nada. Contido bueno aquí. Esto trouxeche o planto, Bueno, Alberto, seguimos con esta andaina. A ver, non sei se viches nas noticias Sí. que se está a celebrar no Brasil. No Brasil. Sí. A terra do noso amigo. Maguila Mudanza. Poño a canción ou... No. Nada, igual. No. Hai fans de Maguila Mudanza entre os ointes do... Ah, sí? Quen che fala a ti do Maguilas? Pois teño xente que non só... Pon a canción. Cha. Ah, no, ese. Maguila Mudanza. Geladeira e ainda faz a danza. Bueno, xa sabemos cale. No, un ointe en concreto, sei Sí. de varios, pero un concreto que yo ponga a filla. Home, é divertido. E aparte, Que teñen como broma recurrente pois o personaje. Home, a verdade que... Bueno, houve eleccións legislativas en Brasil. Ah, sí? No, perdón, a prefeitura de Sao Paulo. Ah, vale. Deulle apoio aí a algún candidato un pouco... Maguila. Sí? Sí. Bolsonaria. Bueno, sí, un pouco. Bueno, no medio, aí no medio. Bueno, no medio. oye. Eu perdono todo a Maguila. Ao final. Brasil, G20, vale? G20. G20, Cimeira. Cimeira. Que non se debe decir así. Cumio. Cumio. Cumio ou Cimeira? Cimeira mola máis. Cimeira é... Puxeron en Cimeira, Cimeira na casa. é unha aldea. Sí. Angueiros. En catalán en riba Cimeira. está a Cimeira. A Cimeira. Bueno, o cumio do G20 no Brasil estaba ali o Lula recibindo a todos os líderes mundiais, Ai, non? sí, vin o fotocol. O fotocol ali, Sí. con cada un, Sí, tal. sí. Entón, con cada vez que chegaban un líder mundial, viña un traductor e intérprete a traducir a Lula pues, para a lingua que lle correspondía, non? Non fala inglés, Lula. Non fala inglés e o Moi castelán moi mal aí, debelle costar. Moi mal. Tamén viña alguén cando viña Boric ou cando viña Javier Milei, que polo que sexa moito non falaron, Non estaba moi sorrinte Lula, que he dado un pouco aí a... Lula é do abrazo, da coñita, Exactamente. do churrasquiño. Con Milei Con Javier non houbo sintonía, non houbo Milei, non. Vaya, por Dios. Que pasou? Nun momento achégase o primeiro ministro de Portugal, a Lula. Sí. E vai nos saludar e por detrás vai chegando o traductor e intérprete ata que se dá conta que efectivamente non ten nada que interpretar. Burro que eres. Oye. A ver, todo o mundo sabe como é o primeiro ministro de Portugal. Como lle chaman? Home, sí. Como lle chaman? Moraes, Afonso Moraes. No, home, aquí el outro. Non te acordas? Filipe... Luis. gran lateral. Nilsson. Gran lateral. Sí, home, como era? Como lle chamaban, home? O primeiro ministro. Sí. É que sabemos de cultura, pero o primeiro ministro no. Como é de cultura? Francisco.
Limois. Pensas, o sea, técnica é nome básico para decir un nome portugués, o sea, Luis, Antonio, María, tal. Despois, entón, Antonio é unha froita. Melao. Antonio Melao. Sabes que usa esa técnica. Joao Kiwi. Joao Kiwi. Hostia, dianteiro do Benfica, Que o vende ben vendido, despois, claro, non fai nada fora o Joao Kiwi. Acaba no Huesca. O sea, Ricardo, por exemplo, é que froita lle iría a Ricardo? Ricardo, Bueno, Carballo. Carballo. É que ya está, vegetais. Todo. Ai, por favor. No me digas un nombre real nunca. Vamos a decir. Vale, é o mesmo. A ver, no, Luis Montenegro. Luis Montenegro. Non me ibas a decir en 15 vidas. Non te acordache tampouco de Antonio Costa, que sí que é máis coñecido. Sí. Que sí que lle pos cara, máis morenote. Montenegro gañou este ano as legislativas, entón, bueno, cousas. E o presidente de Portugal, xa aproveito para comentarlo, é Marcelo Rebelo da Sousa. Que no me top. No, aquí na casa temos comentado que a política portuguesa é moi descoñecida. Ninguén sabe nada. Aquí na casa, Sí, bueno, aquí eu e a miña señora. Vendo first dates. Sí, joder, que mal, que non se sabe quen é o primeiro ministro de Portugal, Eu non teño esas conversas despois de cear na casa de Oye, que pouco se coñece a política portuguesa. Fala mal de min, o que estou dicindo. A mí. Pero ti pensas que é Luis Limois. No. Luis Limois, tamén nome de escritor. Limois. Sí. Vale. Eu cando acabo de cear que a miña muller moito que podo falar ti que agache unha vez na praia dentro da auga. E quedache a merda mochilera ou flotante? Flotante mochilera, quero decir. O sea, que te persigue. Queda contigo ou marcha? Ou independiza. Igual se a xente tivera este dato, atreveríase máis a cagar no mar. Deixo aí. Bueno, moito mellor o de primeiro ministro de Portugal, Moito mellor. Ven un concurso detrás de toda esta intro, bro. Sí, teño diversas opcións. Veña. A ver, isto mismo lo guarda. Teño aquí bo contido, que teño... Pero daño Alberto, todo. test picadiño. Veña, imos ao concorso. Test do G20. Non, é outro tema. O do G20 era esto solo. Vale. Menos mal, porque non estaba nada posto. Quen é o presidente de Sudáfrica? Que non diría aquí como Matamoros. Non estou nada mosto. Posto. No, nada mosto. En fin. Día longo, Día longo. Veña. Día longo, que sería un piloto de Fórmula 1 italiano. É un ministro portugués. Día longo. Día longo. Claro, día longo. Moi ben. Alberte. Uf. Ordena por prioridades as seguintes localidades de Galicia. ¿Prioridades en qué sentido? Aí está a fantasía. Pa min. Pa ti. Vale? A que máis prefiro? Pola no 1, ya que menos, no 5. Vale, grazas, papá. Sobera. Bueno, Compostela. É desto, o xogo este que teño que facer despois. Sí, xa le vamos facendo 2 ou 3 programas. Vale, non era para refrescarme. Sí, Compostela. Vale, Compostela. Foi perdendo Compostela, Podo razonar un pouco? Sí, podes. Antes a vida artística era moito máis. Agora foi perdendo. En que número vamos? 3. Non podo razonar logo. Bueno, un pouco vale, pero... Un tuit. Sí. Ferrol. Pois vou un 2, porque é a gran descoñecida. Hostia, esto sí que me sorprendeu, Home logo. Ferrol mellor que Compostela. Sí. Agora vemos, que pasa? Aquí buscando a viralidade, Claro, porque quitan o apelido, xa non é Ferrol del Caudelo. Del Caudelo, del Coitelo. Que... No, é gran descoñecida. Ourense. Claro, platos fortes aquí, Quedan 2, ¿no? No, quedan 3, perdón. Quedan 3. Ourense, 2 máis. Correcto. Ourense, grandes noites en Ourense, Sí. Non a traballei tanto de día. A Esmorga, non? A Esmorga. Un poquinho de Esmorga. En Freeman. Esmorga Freeman. É como unha empresa, O sea, eso podía ser nome de productora. Esmorgan Freeman. Ai, Dios mío. Vou a poñernos. Por lo que ven, porque intuo que ven platos fortes. Ajá. Bueno, pero no 4. No 4, porque, a ver, quero decir, sí, saín por Ourense, Orella, Valorellas, 2 Ferrol, 3 Compostela, 4 Ourense. Sí. E agora tamén Vigo. ¡Vigo! A ver, a Ourense era Coruña.
Porque claro, pode entrar o componente fútbol, claro. Sendo o componente fútbol, claro. Igual aí gódote, claro. Pero ainda así, Vale, por último, teño amigo. moitos amigos en Vigo. Ostras, que cojo, Válame. acogoneime. Teño moitos amigos en Vigo. É quizáis a cidade na que máis vivín. Ah, No, Compostela. Vigo despois. Quer Vale. decir, pode ser, isto xa algún día farei un pouco recapitulación, pero pode ter sido... No, Compostela tamén. veña, Alberto, arranca. A quinta. A quinta. Vigo a quinta. Pero quero moito un Vigo a Colla, o barrio de Colla. Estabas pedindo disculpas. No, home, no. No número 1, Alberto, quedou situado Anguieiros. ¡Home, claro! ¡Vamos! Claveina. Non mudo nada. Case o post de último, ¿eh? Sí. Cambiarías algo desta clasificación que sería Anguieiros, Ferrol, Compostela, Ourense e Vigo. Veña, meto, para que non se me enfaden, Sí. meto a Vigo no posto número 2. Vale? E vai Ferrol tomar por saco. Tamén que farei de Ferrol, po carallo. Está ben, a tomar por Ala. Veña, moi ben. Teño unha segunda ronda. Segunda ronda. Sí. Ua. Mismo concepto. Mismo concepto, Grazas. para que non teña que explicarche de novo nada. Alberto, comunidades autónomas do Estado español. Menos mal que non dixeche de Albania. Sí, porque ali traballan moito. A comunidade autónoma. Sí, son moi de. Non sei por qué. Os albano-kosovares sempre foron de traballar son moi de Traballan traballadores. nas nosas. Eles traballan moito. As de maior PIB. Veña, va. O País Valencià. O País Valencià, home, claro. Home, xa estivo mellor do que está. Ahora posme aí Home. nun compromiso, pero claro, esto... Digo xa estivo mellor do que está antes de que lle construíran toda a costa, claro. Home, efectivamente. Xa non pola dana. O problema do País Valencià ven de lonxe, desgraciadamente, así que a ver se acaban con el. Ánimo dende aquí. Forza, Valencia. Amunt, Valencia. Amón, Valencia. No 2. Ahora ibas a marcarlle un 5. No 2. Moi ben. Home, pola clase política debería estar no 5 fortemente, pero pola Chen, Por la Chen. vou no poñer no número 2. Vale, Murcia. Murcia, que hermosa eres. Teño pasado moi ben en Murcia. Sí. Estiven de xira teatral. Que ben se sai, que ben se come. Que barato Murcia. Sí. Fora tópicos, fora clixés. E vai no cuarto lugar. Tampouco nos pasemos. E poño en descenso. Illas Baleares. Illas Baleares. Gentrificación. Tamén depende de que illa, igual, claro, aí podes matizar. Hoxe en día todas, ¿no? Bueno, non sei, eu non son experto. Teño cariño por moitas cousas. En que número vos, Alberto? Que me queda? Que puxen? 2 e 4, ¿no? Sí. Pois vou poñer a Baleares Epa. no 3. No 3. No 3. Estás facendo a mesma estrategia todo o tempo, Deixaches a un yo 5, Conservador, Madrid. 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 Buah, en Madrid tamén se sabe bien, Todo, bicho, que ponemos todo a o sea, ocio nocturno. o test de emborrachar, ¿Onde me emborraché mellor? ¿Onde se emborrachou mellor Alberto Montes? Voy un 5 Madrid. De último. Sí, perdeu muchísimo. Con Carapol. Estás referindo ao ilustrísimo alcalde de la Villa de Madrid. Visto que dixo tener hormiguero? Sí, fala moi rápido, inventa discursos. Dixo Os que- ponis, non? No, preguntoulle Pablo Motos. Sí. Esto vino en internet, obviamente non son team El Hormiguero. Sí. Gracias a Dios, teño aínda dignidade. Preguntoulle cal fora a última mostra de amor, demostración de amor a súa parella, creo que se casou hai pouco, e decía que quitar un sí do medio da cociña que lle molestaba moito a súa muller e que ela nunca esperaría que ele fixera eso. Por eso foi unha sorpresa amorosa. Sí, emperatriz. Eso fala moito do personaje e do programa, das dúas cousas. Define o noxo. E ninguén lle mordeu un brazo nem nada, non? Home, riron ya as gracias, Hombre, alcalde. claro. O nivel é ese. En fin. Madrid que? Quinta. Quinta. Home, E a por última, Asturias. favor. Asturias. Tengo unha canción Melendi. Podemos acabar con esa canción. No. Tengo unha canción que moi bonita de... Bueno, entón quedouche en posto número 1 Asturias. Sabes que Melendi, falando de Asturias, Sí. adicoulle os poucos días unha canción
os afectados e as víctimas de Valencia no que se coñeceu como Dana 2. A Dana peor, non? A Dana peor. Sí. Pois Asturias, claro que sí, ame. Queres que poñamos a canción esa de Asturias? Pa diante. Pero, Asturias é un temazo, Sí, Dache ganas de ir. Porque aí está fino, Eu son de Melendi da primeira época, Pero... De aquel disco de Fumao, que fixo. Cal non fixo de fumao. Home, despois igual xa eran outras drogas. Sí, igual Ou era sí. solo whisky. Algúns chegan solo a whisky, Sí. Os discos de Melendi. Estás convencido de Pero eso? o primeiro que sacou, que era Sin Noticias de Holanda ou non sei que de Holanda. Mira, aí o tes na... Mira. Ollo, Puxa Asturias! Bueno, pois aquí deixamos o programa de hoxe, Alberto. Que antes este programa non podía ser máis random. Sí, acabamos con Melendi, que, en fin, é para matarnos. Quédate, ánimo, vale. Vémonos no estranxeiro. Parabéns. No estranxeiro. Parabéns. Para americano. Compararnos justo, diré que no hay comparación, pues no hay mejor sensación que respirar bien profundo cuando pases el Negrón. Contemplar su verde prado, resguardarme en sus tejados de su orvallo agotador y hacer caso a Don Pelayo, luchando con pundonor. Pues mientras nos queden piedras, lo que nos sobra es